Pues como mañana este honor para mí recibir este premio Couso en la bella ciudad de Ferrol, gracias Colegio de Jornalistas del Club de Prensa, la entidad de hacer lo posible, un día sin duda que sin más esqueceré. Pues muchísimas gracias por estos agasallos. Gracias por estar aquí con nós. E agora imos, sin máis, non? Moi adelantado. Bueno, entón ainda podemos ir a tomar un café. Bueno, mira. Tal, buen día de nuevo. Bueno, agora temos un poquinho de tempo. Se queres todo isto que te acabamos de dar, podemos deixar. Sí, podemos sacar unha foto diante con todos os membros da corporación. Voy a pedir también. Si no, ¿cómo vamos a mandar? Ponte ya lo Está 28 de agosto aberta, non? Pois que nos cargos de necesitamos. Bueno, xa, sí, podemos seguir. Ata as 12. Leonor. Leonor, que faces? Vamos, venga, tomamos un cafelito. Sí, tomamos un café. Temos tiempo. No te preocupes. Vale.
Pues creo que ya podemos empezar, así que buenos días a todos y a todas, bienvenidos a esta temporada de Premio Constitucional de Prensa, con la lista de Cabreja, que está aquí con nos. Bienvenida, Erika, muchas gracias por vir, Ferrol, muchas gracias. Antes de esta entrega do premio tenemos unha conversa con a galardonada, a que le agradecemos outra vez que se tope aquí. Vostede traballa para a Televisión Española dende o ano 2004, sendo correspondiente desde hace 7 anos, primeiro en Marrocos e despois en Rusia. E precisamente temos cumpliría 5 anos en correspondiente a pedir o suyo, se non tivese que marcharse complicadamente por la extensión do régimen de justicia sobre o xornalismo. O José Couso se premio reconoce precisamente esa liberdade de prensa, que se trata dun dereito de la Constitución Española, e que vostede non podía exercer en Rusia. Como era a situación? Sí, pues efectivamente la situación en Rusia sabemos que ya era un país con las dificultades para la libertad de prensa, estaba prácticamente la cosa no índice para informar después como Reporteros Sin Fronteras, pero de feito no último ano xa todavía empeorou un pouco máis a situación, de feito desde as protestas no país vecino en Bielorrusia sí que se notou cada vez maiores presións sobre os poucos medios independentes que quedaban, casi todos en internet, porque os grandes medios rusos están nas manos do Kremlin, creo. Entón, durante o último ano pues, se notaba moita persecución, tamén as etiquetas de agentes estranxeiros, os periodistas rusos independentes, que prácticamente facían sempre a súa labor. Bueno, ainda empeorou todavía máis a situación dende o inicio da invasión de Rusia en Ucrania, o 24 de febreiro. Anunciaron unhas leis moi represivas, nas que, por exemplo, non podes falar nin de guerra, nin de invasión, es decir, que é unha operación militar especial. Isto conlevou primeiro pois, que os poucos periodistas independentes os que quedaban marchaban prácticamente todos ao exilio. Nobel de la Paz, o último premio Nobel de Niki Muratov, que é o director de unhas publicacións máis prestigiosas de Rusia, de Novaya Gazeta, que é un periódico onde, mataron xa a varios periodistas da plantilla, por exemplo, a Politkovskaya, por contar os horrores e os abusos de outra guerra, da guerra de Chechenia, pois o propio Muratov consultou os seus lectores que facían, aceptar esta censura para poder seguir traballando, porque o contrario conlevaba o peche do medio. E os lectores que sí, como quixera que pudieran, seguir traballando, e incluso Muratov, poucas semanas despois, tamén tuvo que pechar Novaya Gazeta, porque ya non se de traballar. Así que unha situación de total asfixia para a prensa independente ali. Ata agora, digamos, que os medios extranxeiros internacionais sentimos un pouco a máis destas presións, pero todo eso tamén cambiou radicalmente ao inicio da invasión, porque hai que pensar que para Rusia ahora mismo España é un país enemigo, que está a enviar armas a Ucrania, e, por lo tanto, pues, tampouco é imposible saber se mesmo os xornalistas podemos ser blanco objetivo de cada un tipo de ataque en ese sentido. Chega esa noite na que vostede ten que facer as maletas, se explicou un pouco a situación do xornalismo en Rusia. Como se chega a unha lei que criminaliza o traballo da prensa? Cales son esos pasos que se vai dando? Como se vai pouco a pouco ata desembocar nesa lei? Bueno, hai que decir, en primeiro lugar, que desgraciadamente en Rusia non se respetan moito as leis, se queren perseguir a justicia non é independente, en muitos casos moi reconocidos, en que se fabrican casos contra disidentes e contra periodistas independentes. Digamos que esta lei non era necesaria para que o fixera, podían facer de moitas maneiras que fixera, pero era un aviso de que o iban a facer, digamos, ¿no? O facer unha lei na que penaliza con hasta 15 anos de cárcel noticias que les consideren falsas, isto ven a decir noticias que contradigan a versión oficial ou que conleven un dano para a imaxe do seu exército, pois pode implicar as graves penas de cárcel. Isto quer decir, por exemplo, que eles dan unha cifra de mortos do seu exército e que non podes considerar esa cifra, non? Iso é ser normalmente nos conflictos, como sabemos, máis baixa que dá desde a versión oficial, non? Pois se dis que eso non é verdade ou cuestionalo, podes atopar, por exemplo, con un tipo de caso penal contra ti por decir que estás danando a imaxe do exército, non? Entón, chegamos a unha situación realmente moi extrema que mesmo a BBC aquel día que se tomou a decisión na miña saída nunha decisión sin precedentes que suspendeu a actividade xornalística totalmente en Rusia e despois da BBC todas as grandes cadenas internacionais tamén suspenderon un pouco a expectativa de que iba a pasar
esa lei, porque desgraciadamente pues, vimos el 24 de febrero que vamos, o régimen de Putin estaba un pouco dispuesto a todo, negar a invasión durante moitas semanas previamente, estaba negando todos os días, e finalmente el 24 de febrero pues, vimos que o que había dito non era verdade e que lanzou esa invasión, por lo tanto, diámoslo capaz naquele momento de hacer a cousa, non? Tamén con os periodistas. Prisión. Sí, por exemplo, prisión. Pode pasar a prisión, o que de repente tamén era un ambiente no que iba a entrar en vigor, había muchos rumores de que podía entrar en vigor unha lei marcial, que non se sabía como podían aplicar, había muchos rumores de eso, tamén todas as líneas aéreas, as aerolíneas que estaban a cancelar os voos, prácticamente era ninguna aerolínea occidental opera en Rusia, hai moi poucas maneiras de salir do país, entón o medo era, bueno, pues que podía pechar as fronteiras, que estaría atrapado e que podía empezar a cometer represalias pues, contra periodistas que fixemos nos últimos anos unha labor moi crítico, que é que fazer sempre unha labor crítica como xornalistas, que se está en Rusia ou en calquera outro país, aquí en España tamén, en Marcos, que nos tienen como corresponsables, tamén un régimen Marcos moi autoritario, no que tamén pues, hai que denunciar sempre en calquera sitio, non? E penso que o que tenéis que facer os países pois, permitir que a prensa traballe en liberdade e non con ese tipo de amenazas, non? De filtrar o seu trabajo. E con esta situación de xornalistas que quedaron en Rusia, do xornalismo ruso, que situación está atravesando un pouco de agora, está en contacto con niveles? Estou casi máis en contacto con a maioría do digo prácticamente todos os que facían de verdad un periodismo independente e crítico marcharon ao estranxeiro. Prácticamente medio rusos operando en Rusia ahora mesmo non quedan, porque además é moi difícil facer ali o pechar ou marchar ao estranxeiro por cuestións de seguridade da prensa independente rusa. Incluso tamén están dando casos de xente que está dimitindo os medios oficiais e tamén están marchando ao estranxeiro porque non están de acordo con a versión oficial. Digamos que incluso si estás en contra da guerra, ahora mismo que tes unha postura contra a guerra, eso acarreache como mínimo que perdas o traballo despois que te podas acusar de calquera cousa que podas terminar no cárcel, non? Eu, nestes 5 anos, evidentemente, que escribí en Rusia, non moitos casos, incluso houve un moi sonado, que igual recordades que foi Iván Golunov, que era un periodista ruso independente, e apresaron con acusacións de que tiña droga pues, en súa casa, no seu coche, de grandes cantidades, por lo que lle podían caer moitos anos de cárcel. En ese momento era un momento moi difícil, un contexto, era despois do Mundial de Fútbol, había un momento de máis apertura a Rusia, e os compañeros, incluso de medios oficiais, salieron todos a protestar, a afirmar de que era imposible que se tapar todo o que dicen tomar ese tipo de drogas, ou tirar esa cantidad de drogas, que era algo falsificado polos propios servicios secretos para sacar a circulación, porque quixeron as autoridades, non? Entón, nese caso, incluso as autoridades chegaron a reconocer que a policía meteule drogas ao periodista para encarcelar pola repercusión social que tivo ese caso, non? Hai que decir que eso, a día de hoxe, as protestas cambiou moito o ambiente, están, vamos, é totalmente imposible, como sabemos, manifestarse, a xente que sae a manifestarse, a xente que mete na cárcel, e porque iso engarasina por días, o que implica despois da pérdida do traballo, de que non podes exercer, que xa quede sinalado de que eres opositor contra as dificultades que supondeban a Rusia actual. Un xornalista profesional tamén é unha persoa. Cando se hicieron os bombardeos de Rusia sobre Ucraína, vostede dixo que empezou a sentir náuseas. Sí, a verdade é que me afectou moito porque todos llevábamos semanas, escutando incluso as informacións dos servicios de inteligencia occidentais, especialmente de Estados Unidos, dicindo que isto podía pasar. Sempre pensaste que era unha posibilidade, pero supoño que nunca pensei, nin eu, nin casi nadie, que tivera a dimensión que con bombardeos nunha capital europea que empezara a bombardear masivamente Kiev, é algo que non te podes imaginar que poida acontecer neste século, non? Entón, sí, realmente a sensación era, non me podo creer que isto estén a pasar, sensación incluso de moito malestar físico, porque ao final é un país que viví 5 anos, un país que quero moito, ves que isto, o carácter dos acontecementos que está tomando, ves que non pode levar nada bom, que ao final ves que moita xente, tanto en Ucraína como en Rusia, e realmente foi para un momento moi difícil no terreo persoal e tamén profesional. Supoño que cando vives no país, empeza unha guerra, afectaxe de outra maneira que cando estaba o mellor en Madrid, a redacción, e mandaxe a cubrir distintos conflictos, por exemplo, en Libia, estive 2 meses, pero sempre sabes que tes a túa casa, que aquí estás ali un pouco de forma transitoria, non? En Rusia, a sensación era empeza unha guerra no teu país, onde estás vivindo, onde coñeces a xente, onde queres a xente,
situarnos ali, ao final a tua vida un pouco tamén está dar un xeito ali, entón foi algo que, polo que se me así que te afecta de outra maneira, non? ¿Cómo ve ahora desde distancia la cobertura de la guerra de Ucrania a nivel informativo? ¿Qué sensaciones tienen ante no poder informar de su país invasor de Rusia, en esa parte? Bueno, penso que, por exemplo, a nosa cadea de Televisión Española está a facer un traballo magnífico con recursos que dispón, con todos os enviados especiais que tivo en Ucrania, onde está a noticia ao final, ¿no? A noticia final está onde está a acontecer as cousas, e aí desde o primeiro día, incluso desde para o meu equipo de Moscú. É certo que, bueno, que ao final en Rusia ahora mesmo chega un pouquinho de información, as redes sociais están bloqueadas, como se decía, medios rusos independentes, normalidade, así que prácticamente chega solamente a versión oficial do Kremlin e por todos os demais. Este premio non desea ser un reconocimiento a todos os jornalistas que cubren este conflicto e todos os conflictos en xeral. Unha cobertura en moitas ocasións, no caso como explicou usted de correspondentes da Televisión Española, unha cobertura que en moitas ocasións se fai impecable. As coberturas das guerras. Sí, desde logo, incluso se ti comparas os recursos que temos en Televisión Española, que en comparación con outros clientes ponemos evidentemente demais, pero se comparas con medios de Estados Unidos que van hasta con asesores de seguridade, pues non ten nada que ver, ¿no? Os recursos de que disponemos nós. Eu penso que é moi importante que as empresas jornalísticas aposten por ese tipo de coberturas, que che dean o tempo necesario para poder informarte ben, e que podas dar unha información contrastada e rigurosa, porque nós periodistas a única prestigio que temos é a nosa credibilidade. Se ti non podes contrastar a información e ter o tempo necesario para elaborar algo ben de cara a audiencia, pois eso evidentemente non aporta, non? De todas maneiras, penso que todos están a facer o mellor traballo posible, e, bueno, en conxunto penso que temos hoxe en día moita información do que sucede. Tamén, desgraciadamente, hai moita desinformación, moitos bulos nas redes sociais. En TV hai un equipo que se dedica a intentar verificar os vídeos que son verdade dos que non son verdade, e penso que será unha tarea moi importante tamén nos tempos que corren, o de verificar ben as fontes e os bulos, que a veces teñen moito impacto e que a veces tenemos que son falsos, un mes despois, pois agora non está feito, non? Como se combate ese feito de que hai xornalistas cubrindo a guerra en plena línea de combate, pero nas redes sociais hai outro tipo de, non se pode chamar informadores, de xente que dende su a casa, pois e que iso é mentira. As imaxes, os vídeos. Eu penso que se fai moito dano porque ao final hai que confiar na xente que está sobre o terreno, non? E que se está contando as cousas, por exemplo, que a matanza de Bucha, pois vimos todos os periodistas internacionais que estaban cubrindo, facendo testimonios das víctimas que falan das masacres das tropas rusas, que pois de repente en internet circulan outras versións de non se sabe quen, que todo iso é inventado, é unha posta en escena, non? Son informacións que circulan sen aportar ninguna prova, pero que xa contaminan un pouco, digamos, a opinión pública, porque a xente empeza a dudar, isto foi real, isto non foi real, e queda un pouco a sensación, moitas veces, entre a cidadanía, de que non se pode saber o que pasou. De feito, a verdade, como decía no manifesto da liberdade de prensa, a verdade é solamente unha. Hai que averiguar quen foi o que fixo esa masacre para que poidan pagar os culpables de facelo e tamén para que a cidadanía poida ter unha información correcta do que está a suceder. Este premio de honor de José Couso, que sei que para vostede é un referente. As persoas, polo que me contou, que vostede decidiu facer xornalismo internacional. Aparte aquí, hai xente que da súa familia. Sí, desde logo, reivindicar sempre a figura de José Couso, para mí foi algo que me marcou moitísimo cando estaba na universidade, eu estaba rematando os meus estudios, foi, penso que a realidade a que me confirmou que eu quería facer ese tipo de información. En 2003, cando aconteceu, estaba facendo Erasmus en Lille, no norte de Francia. Recordo que íbamos os compañeros a participar as manifestacións en París en contra daquela guerra, e recordo pois que quería saber máis do que pasara con José Couso. Recordo que lía os libros que caían as miñas maus un pouco de seus compañeros que estaban con él, de Olga Rodríguez, que eu insistía que quixeran libros contar un pouco a guerra, tamén
o que sucedeu no hotel Palestina, non? Así que, bueno, pues agradecerles muchísimo a súa familia que estén aquí presentes. De verdade, bueno, pareceme unha injusticia tremenda que 20 anos despois non atoparan todavía a xustiza por José Couso e ojalá que a poidan atopar algún día. Nesta edición vostede era candidata con Mónica Bernabé, con Víctor García Guerrero e tamén con Pablo González. Este último continúa nunha prisión en Polonia. Sí, eso veño lendo, non teño información directa do caso, pero vin que lle habían ampliado a prisión outros 3 meses, que a súa familia non ten acceso directo a falar con el, os seus abogados tamén moi restringido, e pareceme pois tremendo, non? Que tamén no século en que vivimos pois unha persoa non poida ter dereito a unha defensa digna. Espero que isto poida solventarse o antes posible, que teña un xuicio xusto no que se aclare todo o acontecido. Vostede é premiada nesta edición que chega ao seu número 18 do Premio José Couso, convocado polo Colexio de Xornalistas de Galicia e polo Club de Prensa de Ferrol. Nestas 18 edicións houve 4 mulleres premiadas a título persoal, que foron Rosa María Calaf, Mónica Prieto, Julia Otero e agora vostede. E a pesar de que as mulleres somos unha gran maioría nas redaccións, nas clases de xornalismo, nas rodas de prensa, nas manifestacións, e a pesar do grandísimo papel que tedes as mulleres como corresponsáis de guerra, como correspondentes internacionais, considera que ainda quedan demasiados tetos de cristal por romper, por rachar? Bueno, a verdade é que me sorprendeu cando me contaste que solamente había 4 mulleres en estes 18 anos. Foi moi sorprendente para min, non? Porque como ben dís, pois, as mulleres hoxe en día estamos incluso máis presentes no conflicto, por exemplo, de Ucraína. Hai moitísimas mulleres tamén, pois é raro, non? Na nosa época que se sigan a premiar menos. Para min, dende logo, é todo un honor sumarme a esa lista cas compañeiras que mencionaches. Pois sí, de feito, oxalá esta lista se vaya facendo máis grande nos próximos anos. Hoxe en día hai moitas iniciativas tamén que reivindican o traballo das mulleres nos conflictos en todo tipo de ámbitos. Tamén quero mandar un saúdo ás miñas compañeiras da asociación Contamos o Mundo, que é unha asociación da que formo parte de mulleres xornalistas de información internacional. Penso que fai unha labor moi importante por visibilizar tamén o noso traballo, que quizás ata agora, desgraciadamente, ainda parece que non está de todo presente. Tiña algunha referencia cando empezou a estudar xornalismo ou antes desas mulleres correspondentes de guerra que se vían xa en televisión española, en información dende xa nos anos 70 ou mesmo antes, información internacional neses conflitos? Sí, penso que para todos os que traballamos en televisión española, a nosa grandísima referente das corresponsalías de información internacional é Rosa María Calaf, que tamén está entre as premiadas, e que teño unha moi boa relación. Visitounos, de feito, fai poucos anos en Moscú, que ela tamén foi corresponsal alí despois da caída da Unión Soviética. Estuvo en dúas etapas diferentes, e de feito todos a recordan con moitísimo cariño na corresponsalía, porque ainda hai xente na oficina daquela época. Penso que é unha das grandes referentes, non, das mulleres que abriu tamén eses camiños. Ela, o Carmen Sarmiento, tamén previamente. Penso que foron mulleres pois que demostraron que efectivamente pois elas tamén estaban, non, afeitas, preparadas para este tipo de reto que esta vida de estar dun país a outro, dedicando toda a túa vida á información internacional, que ainda segue pasando moito, que as mulleres queixanse moito de que, bueno, fainche preguntas a ti como muller que non lle fan os homes, non? Neste tipo de traballos. De conciliación te preguntarán. Claro, preguntan moito e os homes seguramente non lles preguntan, non? Así que ainda quedan cousas por facer, pero, bueno, afortunadamente vaise avanzando. Falou con Rosa María Calaf antes de vir aquí? Sí, de feito, contoume que para ela este foi un dos premios que ela ten prácticamente todos, dos máis bonitos, que ela recorda. Teñe moito aprecio, constame o Colexio de Xornalistas e o Club de Prensa de Ferrol. Contoume que, bueno, recordos para todos, porque díxome que o recordaba con moito cariño o seu paso por Ferrol. As xornalistas de Ferrol tamén temos moi bo recordo dela. Cando estivo aquí recollendo o premio, daba o consello de que tiñamos que situar as mulleres no foco da noticia. Vostede sempre vive situacións especialmente duras, non? Coas mulleres como protagonistas, en demasiados casos por motivos de violencia e tamén de violencia sexual, que é algo que tamén vemos nesta guerra. Eu teño a sorte de que, bueno, levo moitos anos en televisión española, logo fará 20 anos que estou traballando ali. Teño que dicir que as miñas compañeiras, agora está quizáis máis presente no debate social e político, o tema da igualdade, pero en televisión española, de feito,
isto estaba presente de fai moito tempo. Non teño compañeiras moi potentes, moi reivindicativas na presencia da muller, nas informacións. É algo que sempre, digamos, asimilei desde que empecé a traballar en televisión española, pois que había que darlle ese papel tamén nas crónicas, non? O feito de entrevistar a expertas, non somente que o mellor a veces costa máis ter esa presencia de analistas, porque o mellor os homes non se sabe por que ainda teñen máis visibilidade, e hai que ter esa tamén intención da igualdade nas túas crónicas, non? De que tamén lle des o papel que merecen as expertas nos conflictos internacionais. E logo, pois, por suposto, cando estás de coberturas, ter tamén presente pois o papel e tamén as peculiaridades ou o sufrimento particular que poden ter as mulleres nunha guerra, como víctimas de violencia sexual, que estamos a ver agora tamén en Ucraína, que hai moitas denuncias nese sentido. Ocorreron tamén cando cubrín a revolución en Exipto, pois tamén houve moitas denuncias nese sentido de mulleres que saliron a protestar. É unha sociedade, pois eso, moi conservadora, todavía a egipcia, en a que non estaba de todo ben visto por moitos sectores, por exemplo, que as mulleres acamparan, non? Cos homes na plaza para demandar a caída de Mubarak. E moitas destas mulleres que participaron moi activamente nas protestas, pois despois enfrentaron situacións moi duras, moi dolorosas, como probas de virxinidade por parte do exército. Houbo tamén moitas casos de violacións masivas na Plaza Tahrir, especialmente cando caeu Mubarak, que había moito máis descontrol. Eu sempre intentei reflexar iso tamén nas miñas crónicas. Penso que como muller é un sufrimento do que temos que ser conscientes e dalo a coñecer, non? Porque son situacións moi difíciles que hai que dar a coñecer. Falamos moito da dureza do xornalismo, pero tamén hai que falar da súa beleza, dos motivos de por que engancha tanto esa profesión. Existe unha pulsión por contar o mundo, tamén por lograr un mundo mellor, tamén hai certo espírito de aventura. Como é o seu caso? Eu, a verdade, que moitos anos despois, recordando un pouco cando por primeira vez a idea de ser xornalista pasou pola miña cabeza, pois, de feito, recordo que foi ca miña avoa, sendo pequena e vendo na casa un reportaxe en televisión española que iba sobre a política de fillo único en China, e como mataban a moitas nenas, porque solamente podían ter a un fillo, preferían un home, e como mataban as nenas, porque querían ter un home e solamente podían ter un. Recordo que me impactou moitísimo aquela reportaxe e que lle preguntei a miña avoa, sendo moi pequeniña, que había que facer para facer eso, non? E díxome a miña avoa que, bueno, pois, ela non tivo a oportunidade de estudiar, unha persona moi humilde, non sabía exactamente, pero díxeme, penso que foi xornalismo, que é xornalismo que hai que estudiar, non? Esa idea quedouse un pouco por aí na cabeza, recordeino moitos anos despois, e penso que sempre estivo por aí. Logo, pois, foronme gustando máis as letras, tiño unha imaxe, supoño que romántica, non, da profesión, da literatura, que acompañaba todo isto. E como ti dis, a pesar dos sinsabores e da dureza que moitas veces presenciamos, eu sigo pensando como Capuchisi, que é a profesión máis fermosa do mundo, porque che permite acercarte a moitas realidades que de outra maneira pois non conocerías ou coñecerías de outra maneira máis superficial, non? O poder falar con todo tipo de persoas, de distintas culturas, xa seña pois dende un barrendeiro que teña un problema ata un presidente, non? Dache unha amplitude de coñecementos que dende logo enriquece moito a vida, e que é un privilexio poder adicarse a isto. De onde era a súa avoa? A miña avoa de Lugo, dun puebliño de Lugo. Pois é moi bonito que a súa avoa lle des esa chispa, non? Sí, dende logo, dende logo. Bueno, pois moitas grazas, Érica. Nada, se alguén quixese intervir, pois estaríamos encantadas de que alguén do público quixese facer algunha pregunta. A premiada de José Couso. Lorena. Se en algún momento nos últimos meses sentiches que a túa vida, o teu corpo, a túa integridade física estaba en risco, se seguías apostando polo traballo que sabías que tiñas que facer? Bueno, a verdade é que de feito pasou todo moi rápido, casi sin tempo a pensar moito, non, nas consecuencias. Simplemente pois vimos que a situación se degradaba moito, que había moita incertidumbre, que quizás o día seguinte non podías sair do país.
E o peor de todo penso que era a sensación esa, non? De que non sei se mañá vou poder sair. Se non o fago agora, ao final sentíaste un pouco que estabas na boca do lobo, digamos, non? O seña que Rusia consideraba a España, a Europa, os países que están a apoiar a Ucraína como enemigos, que ti, por tanto, eras un enemigo. Eu, nos 5 anos que levo ali, sei moi ben o que eso significa, porque vinha moita xente, pois eso, como comentaba con este periodista, que lle meteron drogas, xente que encarcelada de forma injusta. Entón, pois nunca pensei que isto tamén che podía pasar a ti, pero nese momento dices, é que isto tamén agora tamén pode ir con nós. Esa era un pouco a sensación. En eses 5 anos de traballo en Rusia, como se foi degradando, deteriorando esa situación? Como foi avanzando o delirio de Putin? Pois como comentaba un pouco, sobre todo penso que foi desde as protestas en Bielorrusia. Penso que había moita simpatía entre os rusos de cara a esas protestas, o fraude electoral de Lukashenko. De feito, estiven en Bielorrusia varias veces cubrindo todo iso, e tamén antes de viaxar ali, antes de ter visado para ir, incluso cubríamos manifestacións de bielorrusos en Moscú, na embaixada, e vías moita simpatía xeral, non? Dos moscovitas. Por exemplo, pasar, vían as protestas e todos estaban co claxon un pouco animando esa protesta. Ao final era unha protesta contra un réxime autoritario. Lukashenko tamén leva casi 30 anos, incluso máis que Putin no poder. E, bueno, pois a xente penso que estaba xa cansada tamén de eso en Bielorrusia, quería outra cousa. E penso que había moito medo en Rusia a que eso se pudera contagiar, non? De que esas protestas tiveran éxito, de que Lukashenko pudera perder o poder. De feito, como sabemos, Putin apoiouno moito para que esas protestas non triunfaran. E penso que o medo de Rusia era ese, que as protestas tamén se levaran a cabo ali. De feito, no mesmo mes que estaban as protestas de Bielorrusia foi cando envenenaron a Navalny. Hasta ese momento deixaban un pouco de margen para que a oposición fixera as súas cousas, non? Mentres non tivera moita repercusión, pero nese momento empezaron a cortarse a todo. Primeiro envenenaron, e logo, como sabemos, cando regresou foi cando encarcelaron. Non somente a él, sino a todo o seu movimento, e moitas outras ONGs ou movimentos de oposición foron declarados extremistas e terroristas. Moita xente da que eu entrevistei, de feito, a día de hoxe son considerados extremistas e terroristas en Rusia solamente por ser opositores. Entón, eso, pois, realmente era unha situación moi dramática, e que cada día habías un paso novo, non? Moitas veces non tiña repercusión fora que estábamos a ver dentro. Eu, bueno, contei todo o que puiden, pero moitas veces aquí penso que non se vía a gravedade do que estaba a pasar, non? O que incluso a xente pensaba, oi, solamente falades mal de Rusia, exagerades, pero é que o que pasaba realmente era moi grave, non? Que unha ONG simplemente dos dereitos civis pois fora declarada extremista, tivera que pechar a súa actividade, non? Entón, pois todo eso incrementouse moitísimo no último ano, inda máis se cabe desde que empezou a invasión. O alcalde quere falar. Grazas. Eu quería facerlle a mesma pregunta que lle fixen en privado. Como cree vostede que vai a evoluir esta guerra? Como vai rematar dende a perspectiva do goberno ruso? Como se van a afrontar os seguintes meses de conflicto? Pois gracias tamén pola pregunta, alcalde. Eu, como lle dicía, bueno, é moi difícil sabelo, non? Pero penso que todo apunta na dirección de que é un conflicto de larga duración. Penso que a Putin lle fallou o seu plan, que era máis unha operación relámpago. Supoño que nunca pensou que Zelensky iba a ficar no poder, que cos chamamentos que les facían, incluso pois a un golpe de Estado, a que o exército recibira órdenes de Rusia, se puxera do seu lado. Eso non o fixeron os ucranianos. Cambiou moito a cousa desde 2014, que tamén estiven a cubrir o inicio da guerra no Donbass. Digamos que os ucranianos xa estaban tamén moi resentidos, non? Por a ocupación de Crimea, ou, bueno, polo apoio tamén de Rusia a esa insurrección armada no Donbass. Penso que nestes anos pois foronse armando e preparando tamén co apoio de Occidente para un escenario como este. Pero, bueno, supoño que nadie pensou que un actor que Zelensky pois iba a ter ese papel que tivo de ficar no poder e de asumir as consecuencias, porque, de feito, se os rusos chegan a tomar Kiev, pois a sorte o destino de Zelensky hubiera sido moi duro. Non sei se cárcel ou incluso unha execución pública, porque, de feito, todos os asinais que desde Rusia era que iban a por el, digamos. Entonces, el resistiu. Penso que eso contribui moito tamén ao ánimo dos ucranianos a que fixeran fronte a un exército moi superior ao seu.
pois o plan de Putin, penso que ese plan inicial fracasou e que agora, pois, de alguna maneira, el ten que atopar algunha victoria, como vender unha victoria do que está a pasar en Ucrania. Os seus avances militares de momento son moi modestos. Non sabemos exactamente o seu plan, pero penso que se están preparando pois para unha guerra seguramente de desgaste. As autoridades din moito en Ucrania que Ucrania non é un país, digamos que non recoñecen a súa soberanía, e penso que o seu desexo é asfixiar un pouco a economía. Digamos que ao final, co tempo tamén, co desgaste, os países occidentais deixen un pouco de apoialos tanto, ou que haxa divisións tamén no apoio occidental a Ucrania, que todo isto poida facer un colapso en algún momento en Ucrania, na súa economía, e que isto poida favorecer en algún momento algún goberno máis afín a Rusia. Por outra parte, tamén hai moitos rumores sobre a saúde de Putin. Non sabemos o que pode pasar nese escenario. Seguramente, se el non estivera, todo sería moi diferente. Habría que ver que cambios se podían dar no país. Tampouco sabemos moito da oposición que pode haber dentro do propio réximen de Putin á guerra de Ucrania. Hai noticias que, dende que empezou a invasión, morreron en circunstancias moi extrañas uns 7, 8 oligarcas, incluso un en Cataluña, que, apareceu a súa filla morta, tamén a súa muller, el colgado, pero din que non tiña manchas de sangre na roupa. Non se sabe se foi un escenario preparado. Como sabemos, os servizos secretos rusos cometeron xa no pasado ese tipo de crimes, fora incluso do seu territorio. Entón, non sabemos a dimensión do malestar que poida haber tamén nos oligarcas rusos castigados polas sancións. E todo eso son elementos que veremos como evolucionan e que van ter un peso moi importante seguramente no desenlace final deste conflicto, pero desgraciadamente todo apunta a que pode ir para largo. Buenos días, Erika. Sabes que en nuestra profesión hay casi una frase axiomática que dice que en una guerra, aparte de las víctimas humanas, la principal víctima es la verdad. ¿Qué opinas de que en este momento parece que se ha convertido por ambas partes en un conflicto de buenos y malos, donde hay férrea censura por ambas partes? ¿Qué te parece esta situación? Bueno, yo creo que las cosas siempre son complejas, ¿no? Creo que no ayuda en nada decir buenos y malos. Al final, en una guerra, todos cometen crímenes, evidentemente, ¿no? Yo, por ejemplo, también cubrí la guerra de Libia y la cubrí desde el principio, en alguna fase intermedia y al final, ¿no? Y digamos que ese idealismo, a lo mejor, con el que empezaron los jóvenes también que se levantaron en su momento en Libia contra el régimen de Gaddafi, a los que conocí en Bengasi me los volví a encontrar meses después en Trípoli, cerca de la calle de Mubarak, que esa gente no era la misma, porque esa gente que empezó con ilusiones había estado en la guerra, había matado a gente, y aunque evidentemente tenían sus razones, sus causas que considero que tenían para levantarse, una guerra al final es algo muy terrible en el que uno también acaba haciendo, incluso la gente que pueda tener su razón o sus razones, cosas terribles. Yo creo que el papel de los periodistas evidentemente no es hablar de buenos y malos, pero sí que creo que sí que hay un invasor y un país invadido. Esto no podemos obviarlo, y a partir de ahí intentar contar lo que hacen unos y otros. Yo he estado en el lado de Rusia, he sufrido la censura de esa parte. Entiendo que la parte ucraniana también intenta defender su posición de la mejor forma posible. También supongo que tendrán su propaganda, ¿no? Yo conozco más la que ha hecho el régimen de Putin, pero al final yo creo que tenemos que dar toda la información que podamos, que nos dejen trabajar ambos países, para que la gente luego, cada uno, pueda formarse su opinión, pero con información realmente veraz y no con bulos que distribuyan unos u otros. Completando a pregunta que fai Rafa, tendo en conta, tendo presente como afecta a orde mundial un conflicto destas características, todo o que garda relación coa enerxía, como está afectando a economía, sobre todo de Occidente, a parte que nos toca, evidentemente está afectando a todo o mundo. Existe algunha consigna, ou hai consignas na televisión pública a hora de abordar
unha información neste contexto, en algún momento se producen presións ou simplemente a criterio do xornalista, neste caso, abordar a información ou dende o criterio do Consello de Informativos, que é algo que dende as organizacións profesionais de xornalistas sempre reivindicamos nos medios públicos. Bueno, eu penso que se está a dar unha información moi completa en canto á guerra de Ucraína, que se fai por dar información desde todos os puntos de vista posibles, cas limitacións tamén que temos, non, entre maus, pero, bueno, penso que non é un caso mellor como na guerra de Irak, que sí que había unha implicación moito maior do goberno e que era un tema, unha guerra que dividía moito máis a sociedade. Penso que na de Ucrania non se dá eso a ese nivel. Eu, dende logo, non vin ningún tipo de presión de que informes nun sentido ou noutro. Penso que cada cal está sobre o terreo e conta pois a información que ten nas súas maus. Penso que en conxunto a información que está dando a televisión pública pois está moi ben por iso, por esa amplitude de voces, estando todo o tempo sobre o terreo, sobre todo en Ucrania, en algún momentos incluso con 3 ou 4 enviados especiais en distintos puntos para contar o que está a pasar da forma máis completa posible. Non sei se hai algunha pregunta máis. Bueno, pues como el tema es de decir la verdad y de ser periodistas, yo estoy asombrada porque hace 3 veces que levanté la mano y han dejado a los señores delante. Yo, desde luego, porque sea una profesora titular de universidad que esté jubilada, soy emérita. Y entonces considéreme también. Bueno, esta es una tontería, pero me gustaría que nos vieran a las señoras, a las mujeres, ya sean jóvenes, medianas o viejas, que somos viejas pero no tontas. Mira, voy a cambiar de tema, porque quiero hacer un recuerdo y tener de ti una opinión de la sangría de México con los periodistas. Están matando chicos y chicas, que es horrible. Entonces me gustaría saber un poquito y a la vez pues un recuerdo para todas las que están cayendo por allá. Bueno, yo la verdad que no he estado en México, así que no puedo opinar mucho sobre la situación. Me refiero de primera mano. Entiendo que es terrible, ¿no?, que maten a periodistas en cualquier lugar. También los feminicidios, ¿no?, que nos llegan las noticias de feminicidios en México, me parece algo tremendo, a lo que no podemos más que estar en contra, ¿no? También de las muertes que está ocurriendo pues de periodistas en Ucrania, sobre todo, que este año creo que es el país donde más, junto a México, están muriendo. Así que, bueno, pues creo que en eso podemos estar todos de acuerdo, ¿no?, en que es terrible que se mate a una persona en cualquier sitio pues por estar ahí informando, como la persona a la que aquí homenajeamos con este premio, a José Couso. Pues lo mismo también para cualquiera de los periodistas mexicanos. Pues imagino que hacer a veces el trabajo en tu propio país, como es su caso, donde están amenazados, pues es incluso más terrible, ¿no?, que morir en un conflicto al final extranjero, porque la sensación de inseguridad para estas personas tiene que ser permanente, no solamente el tiempo que estén como enviados especiales, sino que en su día a día con sus familias tienen que vivir aterrorizados. O sea que tiene un doble mérito el hacer ese trabajo y el seguir haciendo ese periodismo con todas las consecuencias que ellos bien saben que puede acarrear. O sea que para mí son, igual que los periodistas rusos independientes, que saben las consecuencias a las que se enfrentan en su propio país, pues igual que los mexicanos, me parecen auténticos héroes por hacer ese trabajo. Pois non sei se hai algunha pregunta máis, e senón moitas grazas ás 4 persoas que preguntaron por ser tan colaborativos e por facer esas preguntas tan interesantes. Non sei, Erika, se sinte unha especie de nostalgia ou de gañas de volver a Rusia como segundo fogar, desa Rusia antes da guerra, de reencontrarse con esa xente que deixou ali. Bueno, a verdade é que gustaríame, claro que deixo moi bons recordos, é verdade que gustaríame volver a unha Rusia diferente da que tiven que deixar, non? Que era unha Rusia nese momento
pois moi atemorizada, con moita represión, cunha guerra moi difícil de xustificar, cunha economía tamén ahora mesmo moi complicada, así que gustaríame regresar algún día pois a unha Rusia con moita máis liberdade, no que a xente pois poda expresarse libremente, que decir que a xente simplemente por firmar contra a guerra xa se atopa en situacións moi terribles na Rusia actual. Penso pois que eles tamén merecen unha liberdade que desgraciadamente a día de hoxe non teñen e que están a padecer moi duramente, así que gustaríame que cando volva pois teñan unha situación e un futuro máis prometedor por diante. Pois moitísimas gracias por estar con nós, Erika, parabéns outra vez polo premio, desexando verte de novo como correspondente, contando esas maravillosas crónicas. Iniciamos agora a entrega do premio. Pois moitísimas gracias a todos por vir, un placer. Pois bo día de novo a todas e todos, outra vez. E despois desta charla con Erika Reija, iniciaremos agora o acto de entrega do Premio José Couso a Liberdade de Prensa, que concede o xurado, formado polo Colexio de Xornalistas de Galicia, polo Club de Prensa de Ferrol, que recoñeceu na persoa de Erika Reija a importantísima labor realizada polos xornalistas en tempos de guerra, como narradores necesarios que contan o mundo no medio dun océano de noticias falsas ou interesadas. Erika Reija foi correspondente da Televisión Española en Moscova ata a aprobación dunha lei que criminalizaba o traballo xornalístico. Un traballo sempre perseguido, escapando da censura, e unha censura que pode acontecer tanto en grandes escenarios como unha guerra, ata no día a día dos medios locais. Trátase unha profesión que moitas veces fai que escollas entre o traballo e a vida, sobre todo no caso das mulleres, e precisamente sobre esa soterrada precariedade e sobre as compañeiras que tiveron que deixar este oficio fala o emocionante manifesto de José Couso, ao que pon voz e alma a compañeira xornalista Lorena Gustavaz. Pois moi bo día, poñolle voz, pero non son só as miñas verbas, son as verbas de moitas compañeiras que hoxe sumamos aquí. Un saúdo especialmente agarimoso para Erika, benvida, noraboa, pode estar ben orgullosa a túa nai, que penso que está aí acompañando o teu carón e aplaudía con fervor, porque dende logo foi un luxo e unha inspiración escoitarse. Este é o mellor recoñecemento que che podemos facer os compañeiros e as compañeiras, que é o recoñecemento da propia profesión. Pois para nós é unha honra que recollase hoxe aquí este premio que está tan cargado de significación. Un premio que non deixa de ser un desideratum, o da liberdade de prensa. Un ideal que perseguimos, pero do que nos afastamos. Un premio que naceu dunha ferida aberta, a da guerra de Irak. Facendo o seu traballo, moitos deles en México. Proba de que son moitas as guerras que nos atenazan, as guerras que se contan e outras. E maquillar a censura. A nosa verdade é un misil que os destrue e a construcción desas mentiras é o seu escudo. Non somos ingenuas, non caemos no erro de pensar que isto acontece a miles de kilómetros, que isto acontece en China, en México, en Xangai ou en Qatar, porque a censura tamén corre polas nosas rúas. E son moitas e son pequenas as
A censura moderna e refinada. Corre polas redaccións, corre polas emisoras e polos platós a golpe de teléfono, a golpe de ameazas educadas vestidas de gravata, cargada de malas intencións e repletas de peaxes. A censura ten, ademais, moi boas aliadas. Son a mentira e a manipulación. Bulos que corren como pólvora polas redes. Odios en filtro, mentiras sin filtro, con apariencia de verdade, escritas en letra de imprenta. Pero a censura ten aínda unha fórmula máis dolorosa, a autocensura. A de ter que escoller entre a profesión ou a vida, entre o xornalismo e a vida. E nos, que poñemos voz a tantos colectivos, calamos moito sobre a nosa propia precariedade. A deste xornalismo rápido, urxente, impuro e cautivo do capital e da publicidade. A do xornalismo pequeno, a dos contratos breves e xornadas longas. A dunha profesión que pasou de idealizada a deconstruída e que nos empurra a ter que escoller entre o xornalismo e a vida. Hoxe queremos poñerlle voz a moitas compañeiras, moitas que nos contaron as súas experiencias e que foron marchando deste oficio, renunciando a un soño que unha vez tiveron na procura do que o xornalismo lles nega. Estabilidade, dereitos, liberdade para unha vida, con vida dentro. Tantas que o merecían, pero que non chegaron a ser xefas dos xefes que sempre tiveron. Tantas que perderon o salario e o favor das empresas ao ter fillos e a ousadía de pedir menos tempo de traballo ou un tempo de traballo mellor organizado para coidalos. A tantas, como Patricia, que fixeron malabarismos imposibles para tirar adiante nesta longa pandemia, tecleando entre xogos e merendas e doéndose de perdas irreparables. Porque a desigualdade histórica de ser muller hai que sumarlle outras eivas, as de lidiar co machismo, as de loitar co síndrome da impostora, as de tolerar con moita man esquerda o paternalismo absurdo e a de facer oídos sordos ás brincadeiras sexistas dos compañeiros. Aínda peor, tamén a de camuflar a propia figura para esquivar as olladas masculinas. Pero, ademais disto, que é común, ademais, a outras profesións, non é exclusivo do xornalismo, no xornalismo tamén temos os nosos propios machismos. Son os da lei da vantaxe para homes que non coidan e que lle poden adicar as 24 horas do día a súa cabeceira. E disto poden preguntarlles ás compañeiras de televisión, que moitas veces se fan invisibles cando pasan dos 40 anos. Tamén lles poden preguntar a moitas xornalistas deportivas, que teñen que agardar en segundo plano, case que decorativo, ata que os seus compañeiros lles dan a palabra. E poden preguntarse tamén cantas tertulias deportivas pilota unha muller. No xornalismo, o machismo é invisible. É invisible para as que exercen como falsas autónomas, as que teñen que elixir entre o traballo ou ser nais, porque os medios non agardan por elas e non lles cubren a maternidade. Podemos preguntarlles tamén ás xornalistas máis novas, as que empezan de bolseiras logo de moitos anos de estudo e formación, como se sinten cando caen na conta de que o seu redactor xefe non rematou o bacharelato, ou cando botan a vista de arredor e se atopan que son outros os compañeiros que acaparan os traballos sen titulación. E todo isto coa complicidade e a aquiescencia das súas empresas informativas e co compadreo das institucións. Podemos preguntarlles tamén ás compañeiras que miran o reloxo para que non se lles pase a hora de ir dar a cea ao seu pai, que é dependente, e o que están coidando. E as que aínda sen fillos non poden quedar ata o peche. Moitas renuncias polo camiño. Dilemas entre o xornalismo e a vida que moitos compañeiros varóns nunca tiveron que facer. Son preguntas que lanzamos hoxe aquí. Son relatos que nos contaron, son tamén as nosas propias voces. As lanzamos para unha reflexión colectiva. Non pode ser que teñamos que escoller entre a profesión e a vida. Non pode ser, como ben sabe Érica, que moitas veces haxa que pôr o corpo tamén nun sentido de integridade física. Xa rematamos. Queremos rematar dicíndovos que hai unha guerra de forzas pola verdade. Unha verdade que nos cambiaron por un timo moi sofisticado, o mal chamado relato. Pero as nosas palabras aínda poden ser bombas, bombas que neutralicen as súas mentiras. Fagamos das nosas voces unha ráfaga imparable e que non teñamos que escoller entre a profesión ou a vida. Moitas grazas, Lorena Gustavaz, por estas palabras tan necesarias e que tanto nos representan. Queda moitísimo camiño por percorrer, así que vivan por moito tempo todas as mulleres valentes como a ti que poñen voz a nosa situación.
E a continuación convidamos que suban ao escenario a gañadora deste 18º premio, José Couso, de Liberdade de Prensa, Erika Reija, ao decano do Colexio Profesional de Xornalistas, a Paco González Sarria, e a presidenta do Club de Prensa de Ferrol, Xuledia Xisto, para proceder á entrega dese premio a Liberdade de Prensa para Erika Reija. E tamén convidamos ao alcalde para sacar a foto. Pois é o teu turno, Erika, de falar. Bueno, pouco máis que engadir a todo o que falamos xa nesta hora de coloquio. Estou moi emocionada con esta escultura tan fermosa que acabo de recibir, co diploma tamén do Colexio de Xornalistas e do Club de Prensa de Ferrol. Para min, de verdade, que é un orgullo, unha honra que non podo casi explicar con palabras este premio Couso, polo feito de que sexa aquí na miña terra, polos meus colegas de profesión, tamén polo que significa a figura de José Couso, un dos grandes reporteiros deste país que deixou a súa vida na tarea de informar. Para min é todo un privilexio, dende logo, este recoñecemento, e ademais nun momento complicado tamén para min, non? Nun momento en que tiven que sair dunha forma tan amarga tamén e dolorosa de Rusia. A miña etapa ali, digamos que xa estaba chamada a rematar pronto, porque estaba no meu 5º ano de correspondencia, xa tiña pensado un cambio de aires, facía moito tempo, pero nunca pensei que fora desa forma. E por todo iso, este recoñecemento tamén, digamos que é unha grande dose de ánimo, de enerxía para seguir facendo este traballo. Quero dedicarlle, dende logo, este premio tanto aos meus compañeiros da correspondencia de Moscú, que me axudaron estes 5 anos a poder levar a cabo o traballo, tamén, por suposto, a toda a prensa rusa independente que está a sufrir moi duramente a represión e a censura, tendo que abandonar as súas familias, os seus países. Para eles é o terrible drama verdadeiro tamén desta guerra, non poder informar do que acontece no seu país ou sufrir esas duras represalias. Tamén, por suposto, vai este premio por todos os informadores mortos no mundo, especialmente tamén nesta guerra de Ucrania. Tamén, por suposto, dedicarlle o premio á miña familia, que me acompaña hoxe aquí, a Borja. Gracias a todos por darme ánimos nestes tempos tamén complicados. E, pouco máis que decir. De verdade que é un día que vou guardar sempre na miña memoria. É un privilexio tremendo este recoñecemento. Gracias de corazón a todos os presentes. Moitísimas grazas, Erika, parabéns outra vez. É toda unha inspiración para os xornalistas, de que te veíamos na tele, e agora tamén ao chalar contigo, ver que clase de xornalista eres e con gañas de volverte a ver outra vez, de correspondente ou como sexa traballando de xornalista.
O xornalismo tamén é necesario como axente fiscalizador do poder. O ideal sería que o xornalismo non fose obxecto de transaccións, mercadeos, censuras ou listas negras. Tamén aquí queda un moi longo camiño por diante. Pero como excepción temos o acto de hoxe, no que xornalistas e mandatarios compartimos espazo pola liberdade de prensa, así que recibimos ao alcalde de Ferrol, Ángel Mato, ao que lle agradecemos a súa presencia. Moitas gracias, Patricia. Non sei se o de mandatario ia por min, como temos a liberdade de decir un pouco neste espazo magnífico. Non me sinto como tal, como poderás comprender, pero a verdade é que sí que teño que agradecervos, en primeiro lugar, ao Colexio de Xornalistas, ao Clube de Prensa, dende logo a ti por esta magnífica entrevista, tamén a Lorena, co seu manifesto que comparto íntegramente. Sei das dificultades que en moitos casos ten ese traballo que se fai dentro dos medios de comunicación, cos que os que nos adicamos, inda que seña temporalmente a política, temos que convivir como unha parte máis do noso traballo, e sei das dificultades que tedes, especialmente as mulleres, para poder desenvolvelo, seguramente pola falta de sensibilidade e o traballo que ainda queda por facer para que esta sociedade sexa un pouquiño máis igualitaria. Dende logo, para min, este formato que temos agora para poder entregar este premio á liberdade de prensa, ademais de ser un orgullo como alcalde de Ferrol, é un privilexio, porque ter a oportunidade de ver pasar por aquí a persoas como Érica, neste caso, que nos poda falar con completa liberdade do seu traballo, da súa importante tarefa en Rusia, neste caso, xustamente neste momento no que está a actualidade un horror como é calquera guerra. A verdade é que creo que é un luxo para esta cidade. Dende logo, os meus parabéns polo teu traballo, os meus parabéns tamén a todo o teu equipo, e, dende logo, suliñar a importancia de ter medios de comunicación públicos independentes, que creo que hai que avanzar nese camiño para que os medios de información públicos sexan o máis independentes posibles tamén, e non estar ao albur dos gobernos que no seu momento teñen que gobernar. Creo que temos referentes internacionais e, afortunadamente, Televisión Española vai dando pasos nese camiño. O gallá que podamos seguir o máis asiña posible disfrutando dunha información veraz, dunha información traballada, e que non se vaya perdendo esa aspiración a coñecer a verdade neste mundo da información rápida, pouco profunda, de simplificar calquera problema, e, dende logo, simplemente decirvos a cada un dos galardoados, e a ti en particular, moitas grazas polo teu traballo. Creo que falo en nome de todos os meus compañeiros de corporación. É un privilexio poder disfrutar, como temos disfrutado esta mañá, da vosa compaña e do froito do voso traballo. Seguid así, porque a verdade é que facédenos moi orgullosos tamén como país. Máis nada e moitas grazas. Pois chegamos ao final, e só nos queda volver a dar os parabéns a Érica Reija. Disfruta deste merecísimo premio. Parabéns outra vez, disfruta de Ferrol e da vida en xeral. Moitas grazas a todos por estar aquí, grazas ao Colexio de Xornalistas de Galicia, ao Clube de Prensa de Ferrol, por organizar unha vez máis este premio e por recordarnos a beleza desta profesión, unha profesión máis viva que nunca, tan dura e tan fermosa a vez, pola que merece a pena loitar. Así que viva o xornalismo por sempre, grazas de novo e que teñan un moi feliz sábado.